Boas tardes, compañeros e compañeiras. Como algúns xa sabedes, eu son Rosalía, Rosalía de Castro, unha humilde poetisa que contou as súas penas e ledicias na lingua que escoitaras de pequena na casa. Claro que para vós iso debe de ser o máis normal do mundo, pero cando eu era nova, o galego só se falaba na aldea e cos nosos. Durante moitos anos os meus poemas estiveron guardados no caixón, ata que, animada e un pouco enganada polo meu marido, historiador e tamén escritor Manuel Murguía, publiquei a miña primeira obra en galego, Cantares Galegos, un 17 de maio de 1863. Por certo, data moi importante para a historia da literatura galega. Dende entón, cada 7 de maio celebramos o Día das Letras Galegas e homenaxeamos a nosos escritores. Pois ben, rapaces e rapazas, eu estou aquí cos meus amigos esperando o tren das letras galegas para facer un percorrido pola nosa fermosa terra e rendirlles un merecido homenaxe aos nosos escritores e escritoras e a nosa lingua. Non si, amigo Castelao? Dende logo, Ricardo, o camiño non foi doado, as oportunidades poucas, os atrancos moitos. Non entenderon nin respetaron moitas veces a nosa lingua. Pero nós non sabíamos nin queríamos expresar noutra lingua o que sentíamos, o que vivíamos e sobre todo o moito que queríamos a nosa terra. E agora vouvos contar un segredo de exiliado galego. Cando estuve en Arxentina non me sentín refuxiado, sentínme emigrante, porque cando estuve alí estuve rodeado de galegos e polo tanto ca miña xente. E aínda que alí morrera, os meus ósos buscarían o camiño dos esqueletos que une Arxentina con Galiza. Claro que si, en Galicia, na distancia, nos contos, na poesía ou no teatro, non deixamos de loitar pola nosa lingua. É así como dicía un personaxe da primeira obra de teatro en galego que escribiu Roberto Vidal Bolaño. Esta terra é terra boa e como tal ten moitas cousas de seu, como a fala, por exemplo. Se nos quitan esa fala, fan que o noso sexa seu. E nós que podemos facer? Escoitade, raparigos, escoitade o que vos digo. Cando lle soa moi preto unha gaita, non pode terse en pé, e brinca e reviravolta, a eito, como se o levara o máis fero dos ventos. E aínda se se lle fala en galego, engrúñase cun vermiño e perde os folgos polo cu. Encomenza a tremer co medo e remata trocándose de súpeto nun pequecho e porcalleiro rato. E agora vamos continuar a viaxe lembrando o noso himno, que foi un poema escrito por Eduardo Pondal. Os bos e xenerosos a nosa voz entenden, e con arroubo atenden o noso rouco son, mais sons ignorantes, célidos e doudos, indóciles e obscuros, a non son nen de nós. Escritores tamén! Benvidos á estación da provincia de Pontevedra. Aquí faremos unha homenaxe a algúns dos autores desta provincia, como Antonio Fraguas Fraguas, Xosé Fernando Filgueira Valverde, Valentín Paz Andrade e Frei Martín Sarmiento. A continuación leremos algúns dos seus poemas. Primeiro, Casamento da Pulga, de Antonio Fraguas Fraguas. Adiante, compañeiros. Unha pulga e unha mosca trataron de se casar. Fixeron as bolas xuntos e faltáballes o pan. Saíu a formiga do seu formigueiro. Se queredes pan, eu son panadeiro. Agora, meniña, panciña xa temos, fáltanos o viño, onde o atoparemos? Saíu o mosquito do seu mosquiteiro. Se queredes viño, eu son arrieiro. Agora, meniña, viñiño xa temos, fáltanos os manteis, onde os atoparemos? Saíu a araña da súa arañeira. Se queres manteis, eu son tecedeira. Ahora pasaremos ao seguinte poema de Valentín Paz Andrade, que ten como título Sementeira do Vento. Imos alá. Verde vento polas leiras e vento azul polo mar, panos da mesma bandeira. Quen fora vento no mar, sobre o teu lombo brando puidera o corpo deitar. Quen fora o vento co vado, de pola en cantigas e maldixo namorados. Quen fora o vento que rubo a refrescar as estrelas despois de folgar coa nube. Quen fora silencio ao lado das redes vidro feito sobre das olas montado. Grazas pola vosa atención. Ata pronto. Nós imos falar de Carlos Casares, un autor ourensán. Naceu en Ourense o 24 de agosto de 1941 e morreu o 9 de marzo de 2002 en Nigrán. Adicóuselle o Día das Letras Galegas no ano 2017. Entre as súas obras destacamos A Galiña Azul, unha das primeiras obras en galego dirixida ao público infantil, e Lolo anda en bicicleta. A continuación, imos vos ler o conto da Galiña Azul. A Galiña Azul. Estes días anda todo un pouco alborotado, porque Ourenzo, un rapaz da aldea, ten unha galiña azul con cinco plumas vermellas na á dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara. Pon ovos de cores. Ademais non di cacaracá, senón cocorocó. E isto ten preocupadas as autoridades. Tan preocupadas as ten que hai 4 días chegoulle un policía á casa de Lourenzo pedíndolle que entregase a galiña polas boas. Lourenzo negouse, porque aínda que lle din que é solo para levalo ao veterinario, el sabe que a van a matar. O alcalde dixo que non se podía tolerar a existencia dunha galiña así, xa que unha galiña que pon ovos de cores e di cocorocó en vez de cacaracá non é unha galiña como é debido. O caso é que anda o pobo alborotado, porque antes Lourenzo paseaba coa súa galiña e ora din que a ten disfrazada de branco para que non lla coñezan. O día que viñeron as autoridades pola galiña azul, toda a xente congregouse diante da casa de Lourenzo. Habería máis de 1000 persoas. Pero o día anterior alguén pensara que a mellor maneira de arranxar as cousas sería tinguir de azul todas as galiñas do lugar, pintándolles de vermello cinco plumas da á dereita. Cando chegaron os gardas, atoparon tanta galiña igual que non sabían cal era de Lourenzo. Agora, o alcalde di que cando chova todo se vai arranxar, que as galiñas van perder o tinte e que despois xa veremos. De momento, Lourenzo anda amestrando a galiña para que, polo menos en público, aprenda a dicir cacaracá en vez de cocorocó. Ata a próxima! Álvaro Cunqueiro. Ángel Foles. Manuel María. Anda, Manuel María, non recordas que dese poeta fixemos uns poemas na clase dos seus libros Trachá e Soños na Gaiola? É certo, poderíamos facer unha pequena representación. Queredes saber quen se agocha na gaiola? Sí! No. O galo. A ver, espertas as estrelas co teu quiquiriquí, das plumas amarelas coas que presumes ti. Eres un gran señor. Oh. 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 Orgulloso, sen diñeiro, meu galo galeador, fachenda do galiñeiro. Paspallar que cantas ledo no centeo floreado, milagre que lle das voz á luz do maio enmaiado. Paspallar, eu só escoito o teu cantar, no verán, no inverno, as túas cancións, meu paspallar, onde están? Onde van as túas cancións cando chega o tempo frío? É que chas tapan as neboas, tómanche a voz o resío? Se non oio o teu cantar estou triste. Se non oio o teu cantar estou tristeiro, moi soiro. Dime onde estás, paspallar, e non te fagas o toiro. A pita choca. A pita choca. A señora Pita leva a súa rolada, como unha señora moi señoreada. Pío, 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 cada pío un choro. Os pitiños pían e piante coro. Moi señoreada e a roupa remendada, vai a pita choca levando a niñada. Pío, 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 con piar inquedo, pían os pitiños porque teñen medo. Baixo da galiña os pitos non fazo. Non hai pío pío, non hai pío pon, que no alto ceo voa a miña ton. O cuco. O cuco cuca cuqueiro, o cuco cuco cucón, madrugón e cantareiro, cantareiro a madrugón. Oise pola carballeira o vello cuco souril, ao nacer a primavera entre o marzo e o abril. O vello cuco cucou e máis cucará, o cuco non me capou e nunca me capará. Polas mañás ben cediño, o cuco canta cucú, como teño por veciño, eu trato ao cuco de tú. Para donde crees que irán? Creo que van para Sarria. Aboriño. O tren ha llegado a Sarria pa cantarme unha canción a Xela.